Dende hai máis de 1200 anos, o Camiño de Santiago ten sido unha ruta de peregrinación, fe e descubrimento. Pero máis alá da súa beleza, oculta misterios e lendas que desafían o paso do tempo. A historia comeza no século IX, cando o ermitán Pai observou unhas luces extrañas no ceo que sinalaban un lugar no bosque. Alí, descubriuse a tumba do apóstolo Santiago, dando orixe a un dos maiores fenómenos de Europa. Ao longo dos séculos, millóns de persoas percorreron estas sendas. E con elas, naceron historias fascinantes. Unha das máis coñecidas é a lenda do Cabaleiro das Cunchas, cuxo cabalo rexurdiu do mar cuberto de vieiras, o símbolo eterno do peregrino. Tamén se fala do camiño como unha ruta curativa. Na Idade Media, moitos sufrían o terrible fogo de Santo Antón, causado por un fungo no pan de cénteo. Ao peregrinar e ser alimentados con pan de trigo polos monxes, os enfermos curaban milagrosamente. E que hai dos templarios? Aínda que a súa presenza foi menor do que contan os mitos, deixaron a súa pegada en lugares como o Castelo de Ponferrada. A súa misión era protexer aos camiñantes dos perigos que axexaban nas sombras. Un dos misterios máis fermosos é a sombra do peregrino. Din que na Praza da Quintana, en Santiago, cando cae a noite e se acenden as farolas, pódese ver a silueta dun peregrino xunto á Porta Santa, acompañando aos que chegan ao final da súa viaxe. O Camiño de Santiago non é só unha ruta física, é unha viaxe cara ao interior. Cada pedra, cada bosque e cada igrexa gardan os segredos de incontables almas que buscaron respostas baixo as estrelas da Vía Láctea. Atréveste a descubrir o que o camiño ten reservado para ti. A verdadeira maxia comeza cando das o primeiro paso. Bo camiño.